Tanto a comarca do Carballiño como a do Ribeiro contan cunha aula pechada nun centro educativo a causa de contagios de coronavirus. A subdelegación do Goberno responde á plataforma en defensa do transporte, asegurando que hai máis servizo do que se demanda e que os presupostos contemplan un gran investimento para o servizo ferroviario. A Xunta impulsa nos concellos de Avión, Castrelo de Miño e Cortegada proxectos de enerxía renovables coa instalación de caldeiras de biomasa. Moi boa noite a todos. A comarca do Carballiño volve a subir o número de casos activos ata os 170. O concello que máis sube é o do Carballiño, que o fai en 4 casos máis ata os 109. A comarca sobe hoxe o xeo número total de casos activos de coronavirus ata os 170 pola suba que se produciu no Carballiño en menor medida noutros concellos. Nesta vila nos últimos días registraronse subas sobre todo polos casos detectados no cribado do domingo. Hoxe os datos volven a subir e o fan ata os 109, 4 casos activos máis. Se nos fixamos nos novos contagios producidos nos últimos 14 días, a cifra baixa con respecto a onte ata os 99. O seguinte concello da comarca con máis casos é o de Maside, que hoxe baixa ata os 23 contaxiados un menos kaunte. E despois está Boborás que mantén os 14 casos activos dos últimos días. Neste concello lembramos que a maioría dos casos proceden do brote producido no fogar residencial de Brués, que se cobrou xa a vida dunha residente. Segue o Concello de Cea que sobe hoxe dos 10 aos 11 casos activos. San Amaro tamén sobe cun caso máis ata os 4 contaxiados. Funsin sobe tamén pasando dun so caso activo a 3 casos. Os demais concellos manteñen os datos de onte. Piñor conta con 2 casos, Oirix conta cun caso e Beariz con 3 casos de coronavirus. E o Concello de Leiro, con especial atención no brote da residencia de Anciáns, mantén estable o número de casos activos en 61. O Concello de Ribadavia baixa en 5 casos, dos 38 aos 33 que ten O brote declarado no seriátrico de Leiro que afectaba a case todos os residentes e traballadores continua a remitir o número de afectados no Concello con especial incidencia neste brote mantengose as cifras de onte estables. Este brote está a producir un retraso da administración da vacina sendo unha das poucas residencias da provincia que ainda non conta coas dúas doses. Rivadavia presenta hoxe 33 casos activos, 5 menos que na xornada de onte. O Concello de Melón conta con con 10 casos activos, Zenye e Beade mantenhen con 5 casos, Avión conta con 4 casos positivos e Arnoia mantén os 2 casos de onte. Carballeda de Avia conta con 2 casos activos e Cortegada Cun. Castrelo de Miño era onte o único concello de Ribeiro que non tiña ningún caso de coronavirus e o se resistra un novo contagio. Tanto a comarca do Carballiño como a do Ribeiro contan cunha aula pechada nun centro educativo debido aos contagios de coronavirus. A provincia de Ourense conta día de hoxe con 421 casos activos de coronavirus na súa comunidade educativa, pasando dos 400 casos por primeira vez dende que comezou o curso. No total, hai 27 aulas pechadas, seis máis tras esta fin de semana. Na nosa contorna, no Carballiño, hai unha aula pechada no Colesio Vila do Arenteiro e outra no Colesio Plurilingüe de Rivadavia. Ademais destes casos, no Carballiño hai seis casos no Sagrado Corazón, 4 no Ia, número 1, 4 noíes Manuel Chamoso Lamas, 2 no CEIP Calvo Sotelo, outros 2 no CPI Maside, 2 no Vila do Arenteiro e 1 no CEIP Nosa Señora de Subencos de Boborás. Estas cifras teñen matices, xa que algúns dos contagios non se producen dentro do recinto educativo, senón no entorno familiar ou social. E entre esta suma de casos inclúense tamén persoal docente, non docente e colaboradores. Galicia registra oxe 935 casos novos de coronavirus e unha cifra eh, que volve a baixar liseiramente e se mantén debaixo dese millar diario que registrabamos a pasada semana. 24 horas, a Comunidade de Galega conta con 935 positivos novos de coronavirus, facendo que, restadas as altas, os datos totais pasen os 22.440, baixando a cifra con respecto a onte en 85 pacientes menos. A presión asistencial tamén descendeu. Hai seis persoas menos nas unidades de cuidados intensivos, atas 253, e tamén hai 61 ingresados menos nos hospitais, ata os 1125. Esta boa tónica tamén sucede na área sanitaria de Ourense, Berín e o barco de Valdeorras, que rexistra a quinta xornada de descenso. Contamos con 114 contaxios novos e restadas as altas, a cifra baixa con respecto a onte en 59 casos. Ata os 2815. Os hospitais hoxe, eh, pois amosan algo de estabilidade por unha banda, temos oito persoas menos hospitalizadas nos hospitais da provincia ata as 176, porén, temos un ingresado máis nas unidades de coidados intensivos ata os 14. Na última xornada, Sanidade notificou o falecemento de seis persoas na provincia de Ourense. A Deputación de Ourense implanta o teletraballo o 50% ata o vindeiro 17 de febreiro como medida para loitar fronte aos contagios de coronavirus. O presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar, asinou oxe unha resolución na que a institución provincial establece entre as medidas de prevención específicas ante a pandemia manter en vigor todas as autorizacións de teletraballo outorgadas na Deputación ata actualidade e establece unha porcentaxe xeral do 50% das persoas empregadas públicas do ente provincial en réxime de presentación do servizo a distancia ou teletraballo. Dita porcentaxe poderá modificarse por causa causas motivadas en cada sefatura de servicio. O Pleno do pasado venres aprobou a Ordenanza Reguladora do Teletraballo para os Empregados Públicos da Deputación, unha normativa que ten como objetivo acadar un mellor desempeño do traballo, favorecendo a conciliación profesional, personal e familiar, a través da flexibilidade para realizar o traballo dende o domicilio. Esta maña houve comparecencia do Comité Clínico para informar da evolución da pandemia do coronavirus en Galicia. Agradeceron o esforzo de todos os cidadáns e aseguraron tamén que moi probablemente a comunidade xa alcanzou o pico desta terceira vaga. O Comité Clínico que asesora a Xunta en materia sanitaria en esta pandemia reuniuse na tarde de onte para avaliar o progreso do coronavirus na comunidade esta mañá. O Conselleiro de Sanidade, Julio Comesaña, agradeceu a colaboración cidadá ante as novas medidas. O Conselleiro acordouse dos falecidos e amosou os datos optimistas de hoxe cun descenso en ocupación de UCI e camas hospitalarias. En este caso, somos números positivos eh no día de hoxe os pacientes que están na UCI, logo o veremos polo miúdo, eh en este caso con seis persoas menos que no día de onte e tamén baixan en 61 o número de hospitalizados nos nos hospitales da rede galega. Son noticias boas, repito, falan dese ese de liceiro de crecemento pero repito, non podemos ser eh, conformistas e eh, temos que bueno, pues seguir insistindo nese esforzo que estamos a facer todos para que estes vos datos eh, acaben, acaben consolidándose. ¿no? En todo caso, é eh, a primeira vez que podemos falar de unha baixada de licencia acumulada no último mes, eh, nesa liña de, de, de empezar a verse ese, eses bons resultados, están baixando o número de, de contagios. E tamén unha boa nova é eh, que xa temos 28.935 galegos e galegas vacinadas coa segunda dose. É dicir, eh, un pues, número importante de, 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 galegos que xa completaron esa segunda dose, fundamentalmente ou mayoritariamente os traballadores e os residentes das residencias sociosanitarias, E tamén, pois xa temos unho importante de, de, de galegos e galegas, 30.000 neste caso coa primeira. Oxe, comenzamos eh, coa segunda dose nos sanitarios de primeira liña. Por áreas sanitarias, todas teñen a tasa a 14 días superior aos 150. As grandes cidades galegas melloran a súa incidencia acumulada a 7 días. Ouren se pasou de 525 a 389. Pola contra, Lugo e Pontevedra asumen un empeoramento de datos. Os modelos de predicción da evolución, segundo Carmen Durán, directora xeral de Saúde Pública, amosan que é moi posible que pasáramos xa o pico da terceira vaga. En cuanto a las la tendencia que se está produciendo, en la incidencia acumulada se ve perfectamente en la gráfica que les quería mostrar. Como ustedes ven, en Galicia hemos tenido una incidencia acumulada que ha ido creciendo hasta obtener su máximo el día 22 de enero. De hecho, este crecimiento ha ido a un ritmo de un 6,6% aproximadamente. Y el día 22 podríamos hablar de un máximo. Que posteriormente ha ido bajando y en este momento tenemos una tendencia decreciente de aproximadamente un menos 4,6%. Y estos serían, bueno, son los datos objetivos que barajamos en este momento para poder hacer la afirmación de que, está, de que en, los, en la última semana hemos entrado en una fase de meseta, pero con esta tendencia decreciente que les he mostrado en, en, en la gráfica. Y además, también, bueno, pues tenemos que. añadir que Galicia ha incrementado de unha maneira moi importante o número de pruebas diagnósticas realizadas. En canto ás novas cepas presentes en Galicia, a día de hoxe hai 14 casos confirmados da variante británica, un caso da variante sudafricana e 200 casos en estudo. O conselleiro anunciou que as farmacias de Pontevedra súmanse o programa de cribado por test de saliva, unha iniciativa que se estuda aplicar en toda Galicia. O subdelegado de Goberno responde a Plataforma pola Defensa do Transporte Público e asegura que hai máis servizo de trenes dos que se demandan e tamén informou de que nos orzamentos para este ano se contemplan un importante investimento para o servizo ferroviario. O 30 de novembro do pasado ano, a Plataforma en Defensa do Transporte Público do Carballiño mantiña unha reunión co subdelegado do Goberno, Emilio González, presentándolle unha serie de cuestións importantes para a agrupación e para o servizo local. A subdelegación emitiu unha resposta por escrito. En canto a reposición da canle de venta, rexeitan volver a recuperar este servizo. Aseguran que a día de hoxe hai canles suficientes para acceder aos billetes, a venda online, por vía telefónica, no punto de venda, na oficina de correos ou a bordo do tren. En canto a reposición de servizos ferroviarios previos a cuarentena, aseguran que a oferta actual, con dous trens diarios a Santiago é superior, a demanda dos cidadáns, polo que non consideran oportuno poner máis trens o servizo. Por último, informan de que o Estado prevé un forte investimento este ano para dar pulo ao AVE Zamora Lubiano Ourense, con 85 millóns de euros. Pola súa parte, dende a plataforma, quixeron tamén dar a súa resposta ante esta resolución. Pois, pues, primeramente comunicar que a Plataforma para a Defensa do Transporte Público, unha vez máis, veuse paralizado pola pandemia do COVID-19, evidentemente, sempre vamos a antepeñar a saúde a, ao transporte, a, este, a traballar estes temas, entón, mentre os membros da Plataforma non nos podamos reunir e non podamos traballar, pois está paralizada. En canto no Carveño meñou a situación epidemiológica, pois seguiremos traballando pois, un tema fundamental e prioritario para o veciños do, do, da vila e da comarca. Primeiramente, vamos falar do, do comunicado de Emilio González. Eh, a reunión ten lugar no 30, 30 de novembro, 30 de novembro, perdón, eh, con o delegado de goberno, Emilio González, en Ourense, eh, que ven, pois, a completar unha serie de reunións con Villarino, con Nova Presas, a Santidos de Baltar, con Gabriela Lene todos os partidos políticos. É dicir, eh, levamos máis de un... casi un ano e medio con moitas reunións, eh, tocando todas as portas, e, eh, bueno, pois, eh, o de Emilio González, pois, pues, era unha porta máis as conclusións, bueno, o documento falase público e, e, cada un pode interpretar a libremente, non é o que queremos. Eh, as nosas sensacións, tanto nesa reunión como no posterior comunicado deles, é un pouco pois, pues, o que viñemos coñecendo e sabendo. Eh, o tren non é unha prioridade. Eh, pensamos que un acordo non verbal, un acordo entre todos de desmantelar as redes de cercanías, non interesa pero nada, cada vez o tengo máis claro, e, eh, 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 máis coa pandemia do Covid-19 pois se antes interesaba pouco agora non interesa nada Galicia basase no, AVE Ourense basase se era o AVE e, eh, e eh, parece que o tenen cercanías pois cada vez é eh, máis eh, o ok, quen vamos a olvidar totalmente esa é un pouco a conclusión que sacamos desta reunión pero evidentemente como plataforma eh, porque levamos xa ano e medio loitando non lo podemos permitir a situación do COVID non, fai, non, non facilita a situación, pero evidentemente podemos decir que non nos vamos permitir e que vamos seguir traballando por, por, por revertir a situación unha situación que cada vez vai a peor. Oxe, o balneario e as rúas do Carballiño foron o platón de grabación da nova serie de Amazon Prime Un asunto privado. Esta maña chegaban a zona do balneario os furgóns nos que se guardaba todo o material de grabación da serie Un Asunto Privado, da productora galega Bambú para Amazon Prime. Esta serie está ambientada nos anos 40 e buscou algunhas das súas escenas no balneario do Carballiño. Para esta grabación, a policía local tivo que pechar o tráfico durante apenas media hora para que a productora filmara na ponte de Toscaña. Este non foi o único escenario, xa que apenas dous meses atrás, Bambú aterrizou en pleno centro centro de Vigo, no que converteron a Alameda nun espazo que viaxou no tempo. Un asunto privado está protagonizada por Jean Renaud e Aura Garrido e contará con oito episodios e aínda non se coñece a data de estrea. Esta é a primeira colaboración entre Bambú e a plataforma Amazon que se rodará e estará ambientada en Galicia con especial fincapé en lugares como a Vigo e Pontevedra. Esta noite estará connosco no espazo de entrevistas a Cotío Manolo Blanco, vainos falar da revista A verdade que se publicou en 1967 e da busca de todos os números editados. Manolo Blanco foi un dos integrantes do Club Parroquial Veracruz, a agrupación que creou nos anos 67 e 68 a revista A Verdade. Tratabase dunha publicación na que se recollían temas diversos a través de cartas, escritos ou poemas en a que se pretendía reflectir unha realidade da época. Chegaron a editarse 4 ou 5 números e o último deles xerou unha situación que levou a desaparición da revista. Un dos textos, o Gran Caracol, foi denunciado por amosar unha realidade do país, mencionando a Franco e a situación e o seu autor, o carballiñés Pepe Prada, que tivo que declarar ante a policía. Agora, moitos anos despois, buscan recuperar os números ou textos ali escritos e para iso fan un chamamento a todo aquel que poida ter algún exemplar eu xa digo, desde aquí, tú fixéchelo antes, eu sei que todos os que estuvemos, eu estuve falando con moita xente que estuvo por ali, por si tiña algo máis na casa, pero nadie ten, non apareceu, desde aquí fago un chavamento, se si alguén ten alguna revista desto, pois que nos la pase, uh -huh. tan tamén a vos como a min, ou que nos lo faga chegar, eh, nos copiámosla, eh, porque realmente, Ora surxiu todo isto un pouco porque un, un estudante de Carballiño estaba facendo un estudio sobre as publicacións mmm, faianos do Carballiño e os movimentos que podía haber. Non? Eu creo que isto foi un movimento importante. É curioso porque moita da xente ou, ou da xente que estábamos aí seguimos estados metidos en, levamos toda a vida metidos en, en estes dun xeito ou do outro. Non? Asunta impulsa en Avión, en Castrelo de Miño en Cortegada proxectos de energías renovables coa instalación de caldeiras de biomasa. O delegado territorial da Xunta Nourense, Gabriel Alén, mantivo por videoconferencia un encontro cos alcaldes de Avión, Antonio Montero, Castrelo de Miño, Abelino Pazos e Cortegada, Abelino de Francisco, os que lles informou sobre a concesión de máis de 95.000 euros para proxectos de mellora energética nestes municipios. Gabriel Alén informou que as asudas permitirán sustituir as actuais caldeiras de gasóleo por biomasa na Casa Roja de Avión, cunha chega de 11.600 166 euros en a casa do Concello por 22.860 euros. Duas caldeiras de biomasa no Concello de Castelo de Miño na Vivenda Comunitaria por algo máis de 8.000 euros en na Aula CEMIT por 9.680 euros. No Concello de Cortegada a instalación dunha caldeira de biomasa será no Centro Cultural por 8.500 euros e unha caldeira de biomasa na Residencia de Maiores do Concello de Porqueira por un importe de 34.523 euros. Deste xeito, o delegado territorial da Xunta destacou a aposta do goberno galego por lograr unha Galicia máis verde. O Concello de Rivadavia organiza un concurso para este entroido chamado Mecos no Teu Fogar. Este ano non temos celebracións de entroido, pero dende a de Administración do Concello de Rivadavia non queren que unha data con tanta tradición na vila quede esquecida. Polo cal, organizan este concurso para que a ledicia do entroido chegue tamén de algúns seitos fogares. O concurso contará con tres premios, o primeiro de 100 euros, o segundo de 60 e o terceiro de 40 euros. Valorarase o mellor meco elaborado con material de refugallo e premiarán os máis orixinais e divertidos. As bases completas están dispoñibles xa na página web do Concello. As inscripcións están abertas ata o día 14 de febreiro e o concurso terá lugar ao día 21 de febreiro. As fotografías deberán enviarse o correo electrónico casacultura@rivadavia.es Ose día 3 de febreiro é o día do abogado. Esta data ten o objetivo de recoñecer o labor dos homes e mulleres que traballan no mundo das leis. Estes licenciados deben estar colexiados para poder exercer a profesión que conleva tarefas como asesorar, defender en procesos judiciais e xestionar diversos temas. O mundo dos filmes fixo sonra con numerosas películas, entre elas Filadelfia, Civil Action, Erin Brokovich, Algunos hombres buenos, Cuestión de honor ou pactar con el diablo, entre moitas máis. Mañá xoves teremos unha xornada algo máis tranquila no Carballiño, remitirán as choivas pola mañá, ainda que teremos todavía algunha precipitación liseira pola tarde. Temperaturas moi similares, 6 graus as mínimas e 12 as máximas. Tamén no Concello de Rivadavia a maña estará algo máis tranquila, cos ceos máis cubertos e precipitacións pola tarde. Temperaturas moi similares, se cadra algo máis baixas as mínimas sobre 8 graus e máximas que se mantenhen nos 14 graus de temperatura. Aquí poñemos punto final a este espazo informativo agora e invito a que sigan con nos para ver esa entrevista que María Muleiro lle vai a facer a Manolo Blanco na que falarán sobre a historia da revista Verdade. Se queren seguir estando informados xa saben poden facelo na nosa página web en www.badalnovas.com ou tamén na nosa página de Facebook. Que pasen unha moi boa noite e volvemos mañá.